Mais naide ten menos que eu teño as grandes cualidades que son precisas para levar a cabo obra tan difícil. Aunque naide tampouco se pode achar animado dun máis bon deseo. Para cantar as bellezas da nosa terra naquel dialecto suave e mimoso que queren facer bárbaro. Os que non saben que avantaxe as demais linguas en dozura e armonía. Por isto, inda achándome débil en forzas, e non habendo deprendido en máis escola que dos nosos pobres aldeanos. Guiada solo por aqueles cantares, aquelas palabras cariñosas e aqueles xiros nunca olvidados, que docemente resoaron nos meus oídos desde a cuna e que foran recollidos polo meu corazón como herencia propia. Atrevéme a escribir estes cantares, esforzándome en dar a conocer como algunhas das nosas poéticas costumes ainda conservan certa frescura patriarcal e primitiva. E como o noso dialecto doce e sonoro é tan a propósito como primeiro para toda clase de versificacións.